Se hai alguén que todos conocen en Ribadeo é Alberto Moledo, xera, que está sempre detrás de todos os eventos que hai nesta vila. Sí. Contábasme agora que levabas 10 anos detrás do montaxe da organización do Ribadeo Indiano. Desde o minuto cero. Vale, pois contanos, fainos un balance. A ver, cada vez hai máis evento dentro do Indiano, é moito traballo, porque, bueno, é moi bonito todo, pero detrás disto hai moito traballo, montaje de escenarios, tarimas, sillas, puestos para o mercadillo, é dicir, que é un traballo moi bonito, pero moi sacrificado, non? Desde cando comezan os preparativos? Pois xa a semana anterior, xa estamos con o montaxe todo. É o que dicías tú, isto é a 10ª edición, e a verdade que se está vendo que cada vez ven máis xente, e que é unha festa moi bonita e que temos que disfrutar todos. Si, como vos preparades? Contas cun equipo amplio? No, a verdade que somos 3 personas, nada máis, para todo o montaxe. E, bueno, seríamos mellor algún máis, pero, bueno, vamos facendo o que podemos. Facedes maravillas, está a vila preciosa. Bueno, facemos o que podemos dentro das nosas limitacións, e queremos que Ribadeo quede bonito para o Indiano, que a mesma xente disfrute do bonito que está Ribadeo. Sí. Como recordas esa primeira edición? Como cambiou todo? Isto evolucionou moitísimo. Muchísimo, porque empezamos un pouco así, bueno, pois, a ver que pasa, a ver que ven. E xa a primeira edición nos sorprendera muchísimo un montón de xente que houbera na primeira edición, que fora brutal, non? E a verdade que lo famos con ilusión, fixémoslo con ilusión e os resultados están aí. Bueno, e desde aquí tamén a todos os equipos de goberno que hubo, que apoiaron a festa, que tamén é importante que a parte política apoie o evento, non? Veíamoste por aí pasear en Aiga, é un dos teus momentos favoritos? Pois sí, ahora en canto acabe vosotros a entrevista, preparo aquí unha actividade que teño, e vou ir para a Praza de Abastos xa para dar un paseo nun Aiga por aí. Tes algún favorito? Non, a mí os coches encantanme todos, e esos son preciosos todos. Bueno, coméntanos, despois, imagino que tedes un verán cheo de eventos, non parades, que nos espera aos ribadenses, aos turistas que veñan a esta fermosa vila? Pois mira, vais esperar moitos eventos, non? Ora xa acabamos o Ribadeo Indiano, esta semana, a semana que ven xa temos as festas do Carmen, que son tradición en Ribadeo, o Vendavel Fest, o Sara Fest, a Xira, o Percebe, un montón de eventos. Cando descansas? Pois a verdade é que moi pouco, no verano moi pouco. Na casa non me ven o pelo, prácticamente. En outubro, novembro, tomaraste unhas vacacións? Más tranquilo, sí, pero bueno, tamén hai eventos, Aquí en Ribadeo ben lo vedes que non paramos, sempre estamos con eventos. Sí, sí. E, bueno, para rematar, un momento favorito do Ribadeo Indiano? Pois o concerto de Habaneras. Precioso. Que é moi bonito. Entón, é o momento, creo, máis entrañable do que é o Ribadeo Indiano, non? Vale. E se alguén non conoce Ribadeo, non sabe o que é o Ribadeo Indiano, como invitarías a vir? Pois invitaría a vir xa o pueblo propiamente Ribadeo, que temos que dicir os que somos de Ribadeo, que é un pueblo moi bonito, encima engalonado como está por Ribadeo Indiano, entón desde aquí invitar a toda aquela xente que, bueno, que poda ver esta entrevista, que veñan a disfrutar, se non este ano, para o ano que ven do Ribadeo Indiano, que é unha festa moi bonita, moi entrañable, e que cada vez vai tendo máis xente, non? Pois moitísimas gracias por parar un minutiño, que hoxe non pararás, nin mañá, nin esta semana. Moitísimas gracias por estar aquí, Alberto. Nada, gracias a vosotros por contar comigo.